Organización da pesca e subasta de postos. A Lei da Pesca Fluvial regula a organización para a pesca da lamprea. A lamprea é unha especie piscícola moi particular, no que respecta ao seu aproveitamento, no que se seguen utilizando procedimentos e artes non tradicionais que están perdidas para o resto dos especies, con o obxecto de que se realice un aproveitamento de auga da lamprea no río Tea, afluente do Miño. Establecese un réxime especial. Zona de pesca do Tea. Está comprida entre a ponte do Ferrocarril e a praia da Mercadeira, con un número de 48 estacadas. Modalidade da pesca. Os medios autorizados para a pesca da lamprea do Tea será a estacada, a fisga, un por pescador e a luz artificial. No caso de que a sucesión da estacada sexa as árboles da ribeira, deberán tomarse medidas necesarias para que ditas árboles non resulten danadas. As estacadas deben estar debidamente situadas e numeradas, porque en ningún caso se poderá montar fora do lugar establecido e tampouco se poderá cambiar de marca. Deberán ter acceso dende a terra e en ningún caso a dimensión das estacadas sobrepasará da mitade do río. Na iluminación da estacada só poderán utilizar bombillas da mesma potencia. Período de pesca hábil. O período de pesca hábil será desde o 16 de xaneiro ata o 28 de abril. Nos meses de febreiro e marzo vese a lamprea pola zona de Arcos. Son entre os meses de xaneiro e maio. As persoas que pesquen os luns, mércores e venres estarán nas estacadas impares. As persoas que pesquen os martes, xoves e sábados estarán nas pares. As persoas que pesquen os luns, mércores e venres pescarán das 9 da noite ás 8 da mañá do día seguinte. As persoas que pesquen os martes, xoves e sábados pescarán das 9 da noite ata as 8 da mañá do día seguinte. Prohíbese a pesca desde as 8 da noite do domingo ata as 9 da mañá do lunes. Todas as persoas que están interesadas nesta pesca deberán participar no estudio público que realiza o Servicio de Conservación de Pontevedra. A cada posto de pesca deberán optar 4 pescadores usándose na mesma solicitud. Se se comprobase que o número de pescador aparece reflexado en máis dunha solicitude, este procederánse a eliminación. As estacadas explótanse por sorteo entre os que soliciten e as pesqueiras por herencia familiar. Os permisos serán persoais intransferibles, polo que ningún pescador poderá facer uso de outro permiso. Xunto cos permisos entregaránse un libro de registro de capturas. Finalizado o plazo establecido, os pescadores disporán de 15 días para retirar as estacadas e demais instalacións, deixando o entorno libre de lixo e presentar os libros de registro. Prohíbese que cada pescador teña máis dunha cesga na estacada. Prohíbese empregar pedras ou calquer outro instrumento que sirva para bater as augas. As barcas empregadas polos pescadores deberán usar en posesión dunha licencia especial. As embarcacións deberán levar un posible número de estacas que correspondan a su número. En ningún caso, as barcas poden ser afinadas a motor. A lamprea é unha especie migradora. Nace no mar, nace no río, e outro vive no mar como a uns 30 metros. O mar vive con profundidades resultantes a Se poden subir motorregatos para desovar en augas seguras, oxigenadas e correntes, pero xa quedan poucas. Hoxe Filosa primeiro, e logo Iberdrosa, non deixan subir a lamprea a desovar, que se quedan no río Miño, en Frieira. Os principais problemas que se atopa esta especie son os encoros, obstáculos insalvables para que os adultos suban a desovar. A sobrepesca. Efectivamente, estás a pescar moita lamprea no río Lampreiros de Galicia, por mor do seu prezo en moitos restaurantes. Tamén, por suposto, o festivismo e a destrucción sistemática dos hábitats fluviais por dragados, extraccións diarias, especialmente en zonas de desenvolvemento larval. O estado larval da
lamprea dura uns 4 ou 5 anos. Reproducense en primavera e a principios de verán en augas doces. As augas teñen que estar ben oxigenadas, xa que en Galicia quedan moi pouquiños. Os encoros rematan con todo o que É unha pena que este peixe non pase do pueblo de Enteira, no río Miño. Era moi abondosa ata hai moi pouco. Hoxe sigue sendo moi apreciada, pero cada día hai menos. Os encoros e a contaminación rematan con menos. Están censados nos ríos Eo, Masma, Ouro, Mero, Mañero, Anllóns, Uña, Leza, Sar, Tea e Miño. Existen coleccións dos especies, que é a clase que pertenece a Lamprea, nas que 8 habitan en Europa, en Galicia é único. A pesca furtiva. Na actualidade estamos buscando os pescadores furtivos para que non acaben coas lampreas. Distintos organismos de seguridade realizan tarefas de enseñanza e prevención contra o furtivismo e lampreas no río Teo. Nos últimos días levouse a cabo o decomiso de cerca de 100 lampreas. As sancións por a pesca ilegal da lamprea ou atoparse no río Teo dentro dun lugar importante comunitario oscilan entre os 300 e os 6.000 euros, estando incluso tipificados como delito no Código Penal. Os furtivos actúan de forma nocturna, usando finos para pinchar animales e potentes linternas para descubrilas nos ríos. Con estas actuacións, o que se persegue é colaborar na recuperación destes especies no río de contaminación ambiental. Vídeo sobre a pesca lamprea.